non repita esta realidade porque non é certo. A segunda cuestión que quero desmentir é que non é certo que os seus parámetros de creación de emprego e os seus parámetros económicos sean mellores que as medias estatais. Volvo a lembrar, como yo fixe na propia Comisión de Economía, que lea o estudo financiero dos orzamentos de Galicia e os propios do Estado, no que verá como, ou explíquenos aquí por qué a previsión de crecemento de emprego en Galicia é do 0,9%, ainda que non nos creamos ese dato, pero do 0,9%, e a previsión do Estado, no mesmo informe dos orzamentos do Estado, sinale que a previsión de crecemento do Estado é do 1,4%. Non vou a volverte a facer unha emenda á totalidade, porque teñen un diferencial negativo que nos sitúa de pasar do 5,6% a 2,2% na actualidade, na peor situación de distancia coas medias españolas, no que atinxe ao propio crecemento de emprego, señora conselleira. Por tanto, nos gustaría que falara da realidade e non, insisto, de mentiras que, aínda que se repitan mil veces, non se van a convertir en realidade. E o terceiro mantra que vostede repite incesantemente é que a crise a causante de que vostedes teñan que recortar os montos dos dereitos que teñamos acadados. E eu nego a maior. Volvo a dicirlle, calquera que estude os orzamentos desde que vostedes chegaron ao goberno no ano 2009, poderá percibir como o orzamento reduciuse nun 26%, señora conselleira, en termos nominais, non en termos reais. Sin embargo, a reducción do PIB que caeu sustancialmente, caeu en 6 puntos, señora conselleira, non se asemella justamente a esa caída brutal por esas políticas absolutamente aberrantes do déficit que o señor Feijóo leva diante e vostede, ademais, como boa vasala, tamén defende con ultranza nesta Cámara. Por tanto, señora conselleira, non é certo que recorten porque caen os ingresos. O único certo é que vostedes neganse a actuar nunha parte sustancial dos orzamentos, que é justamente os ingresos. Non queren actuar nos ingresos porque eso suporía meter a tesoira nos que máis teñen, señora conselleira. Eso suporía mudar a estrutura tributaria do noso país. E vostedes, e despois imos falar de eso, non queren actuar dese xeito. Por tanto, non é certo. Recortan por vocación. Recortan por vocación. E ademais, o fan absolutamente, volvo a lembrar o informe do Banco de España, porque precisan manter o sistema no que estamos. Imos de falar justamente neste orzamento de que non é un orzamento para sair da crise, non é un orzamento para sair da recesión, non é un orzamento expansivo, non, que é un orzamento absolutamente brutal en termos de axuste, e brutal en termos de axuste salarial, señora conselleira. É un orzamento de axuste en termos salarial, tanto no que atinxe aos salarios directos, a nosa poboación, os informes están en riba da mesa. É terrible o que estamos vivindo nas medias salariais do conxunto do Estado español. Recentemente se publicaba un dato moi ilustrativo, non? Respecto das rendas que perciben, non acaban o salario mínimo interprofesional, pero tamén un axuste en termos de salario indirecto, señora conselleira, daría para un máster falar dos recortes de prestacións e de benestar que vostedes practican dende que chegaron ao goberno, e tamén un axuste salarial diferido brutal no que atinxe as pensións. Sería moi ilustrativo, señora conselleira, que falara, aínda que fora, pois, dous segundos das pensións do noso país. Sería ilustrativo, non porque esteamos a cola polo final das máis baixas do Estado, senón porque a mí me gustaría que vostede coñecera cal é a realidade dun pensionista que cotizou, por exemplo, no sector primario, de unha mariscadora, de unha labrega, dun labrego deste país. Vostede coñece cal é a pensión desas persoas? Bueno, pois isto é o
orzamento que vostedes están levando adiante. Pero ademais un orzamento que, como estamos a decir nestes días, efectivamente é un auténtico despropósito. Unha vez que temos cedida a política monetaria á Unión Europea, a única ferramenta ou unha das poucas ferramentas que temos para mudar a realidade é justamente o orzamento. E como diría o profesor Berzosa, a quen lle recomendo un libro que ten respecto de estas cuestións, ¿no? Moi interesante, pois nos diría que o que estamos a afirmar dende a Alternativa Galega de Esquerda aquí, que auténticamente o que ten pasado nesta crise é unha primeira cuestión. Efectivamente, foi unha crise do sistema financiero que acabou sendo unha crise das finanzas públicas, señora conselleira, auténticamente intolerable. Pero non solamente eso, dio o profesor Berzosa, que as políticas que practica o Partido Popular no conxunto do Estado son un auténtico despropósito para pretender salir da crise. Non solamente son un despropósito, non di el, son un ataque directo ao escaso estado de benestar que temos no noso país. Di claramente, ademais, que son un auténtico pretexto para practicar ese catón neoliberal que é justamente unha austeridade taxante, esa da que vostede presume. Non vou negar a insistencia que vostede ten, ni mesmo o señor Puy como fixo pola mañán, porque ademais é falso. Non é certo que 8 dos 10 euros señan adicados ás políticas sociais, salvo que volvamos a discutir, señor Puy, que política social. Volvo a lembrar os recortes en política social, por exemplo, vivenda, 80% de recorte onde que gobernan, pero poderíamos seguir con moitísimas políticas activas de emprego, cando menos programas que desaparecen, programas que se reducen o 80% en a media, señora conselleira, en termos nominais unha reducción do 54%. Non é certo o que están a sinalar. Pero tamén vostede falaba pola mañán algo que é sorprendente, presumía, non, das axencias de calificación e de un nome, ademais, nunha delas. A min dame vergoña que vostede presuma neste hemiciclo das axencias de calificación, que é unha das dos axentes criminais do que estamos a vivir. Vou a lembrar, non sei se se acorda, daquela reunión da cumbre do G20 en Washington, efectivamente, en novembro do ano 2008, cando, efectivamente, estaban alarmados os poderes económicos, estaba alarmado o propio sistema, estaban alarmados os seus amigos, señora conselleira, e efectivamente ali nos decían nesa reunión que había que tomar medidas, e frente ás primeiras medidas que tiñamos que tomar era justamente frente ás axencias de calificación que se comportaban, decían naquela cumbre, como auténticos terroristas contra os povos e auténticos terroristas contra os estados, e mesmo se preguntaban cal vai a ser o seguinte país que ataque despois desta guerra en termos metafóricos. E vostede hoxe aquí, en lugar de defender e atacar a esas axencias de calificación que son parte do problema e que ademais é falso todo o que están a dicir, tamén é falso que din sobre a deuda do noso país, e mesmo non solamente se coloca vostede na crítica a esas axencias perversas, por certo, víctima o seu goberno e o goberno do señor Zapatero das mesmas, senón que non tenía decencia este goberno anterior de facer, por exemplo, o que fixeron nos Estados Unidos. Vostedes sabe que houve un intento no Estado justamente de querelarse contra as axencias de calificación, e vostedes sabe que o Ministerio Fiscal opúxose á tramitación desa querela. Por tanto, dende logo, nos entendemos que ese marco que vostedes defenden ideolóxico é unha auténtica soga para maltratar e gobernar contra as nosas poboacións, contra os nosos povos e contra a maioría social. E efectivamente, o único do que falan neste orzamento é justamente do déficit cero, é o seu argumentario. Do que falan neste orzamento é da necesaria aplicación do golpe do Estado metafórico do artigo 135 da Constitución Española. Falan de que o prioritario é pagar a débeda e nos din, ademais, mentindo, que non se pode facer outra cousa. Por tanto, señora conselleira, estes orzamentos non sirven para sair da crise, non sirven para crear emprego, non sirven para proteger as persoas máis débiles,
e víctimas desta crise financiera e non sirven para mellorar a situación de vida no noso país. Todo o contrario. E non solamente non sirve, senón que ademais agudizan a situación que temos en Galicia. Agudizan a situación porque son contracíclicos, porque non son compensatorios, porque non tratan de igualar socialmente e, sobre todo, señora conselleira, porque esa estrategia de dicir que hai que recortar porque non hai ingresos é auténticamente falso, señora conselleira. Que o que defendemos na nosa emenda cruzada? Pois, efectivamente, o que llevemos a decir é que hai outra política na parte dos ingresos, que sí é posible actuar e, justamente, ademais, cumplir algo elemental, o artigo 31 da Constitución Española. Seica formalmente sigue en pé, seica formalmente sigue en pé, seica tamén, segundo o noso estatuto, temos competencias na financiación autonómica e temos tamén o deber de velar pola suficiencia financiera. Na mentras vostede importanlle un rábano e mira cara a outro lado. Señora conselleira, o que ten que facer vostede é explicarnos por que vostedes tributariamente gobernan para as minorías sociais. Por que suban impostos que son absolutamente regresivos, como os indirectos, o IBE cultural, o IBE dos cueiros, dos nenos e nenas deste país? Por que fan unha política absolutamente regresiva que paga igualmente a señora Botín que un parado ou unha parada do noso país? Pois por que vostedes siguen por esta senda absolutamente regresiva e brutal contra as clases populares? Que lle pedimos? Pois efectivamente que actúe na creación de novos impostos. E ademais da nosa emenda, pois pulamos por o incremento no primeiro delos dos tipos impositivos nos tramos máis altos do IRPF. Mesmo facemos unha previsión de recaudación que poderíamos tener de ter, perdón, por esta razón, 20 millóns de euros. Queremos que se mantenga o imposto de patrimonio con carácter permanente. E queremos tamén, señora conselleira, aínda que en Andalucía fagan o que seña, que se eleve a escala de gravamen dos tipos impositivos actuais. Queremos tamén, señora conselleira, que se incrementen os tipos sobre impositivos sobre o dano ambiental causados polo aproveitamento da auga encorada. Fixamos esta recadación 52 millóns. Queremos tamén que haxa un imposto autonómico que grave as grandes superficies comerciais. Estamos en contra radicalmente da súa política defensora das grandes áreas comerciais que aniquilan o pequeno comercio no noso país, que causan paro, pobreza e miseria. Queremos tamén, señora conselleira, que crea un imposto autonómico para gravar as bebidas de alto contido en azúcares. Están prácticamente todas as autonomías, señora conselleira. É mesmo un proceso que debería de defender a propia conselleira de Sanidade, que nos ven a falar de obesidade e moitas cousas, pero debería de predicar tamén co exemplo. Hai efectivamente perto de 300.000 vivendas baleiras no noso país. Cando o señor Feijóo estaba na oposición, berraba contra esas vivendas que estaban baleiras no noso país. Actuemos fiscalmente contra elas, saquemos esas viviendas ao mercado, prometamos o que dixo o señor Feijóo. Onde está a vivenda social no noso país nos orzamentos da Xunta de Galicia, conselleira? Onde está? Díganlo, porque non hai. Onde están os recursos para as persoas que están hoxe sin casa, cando hai casas arreo para poder dar cobertura social ás familias? Queremos tamén, señora conselleira, hai dous buratos na política tributaria do conxunto do Estado. Unha é a fraude, perto de 90.000 millóns de euros, e outro burato enorme, ainda tendo tipos formalmente iguais ás medias europeas, que son as bonificacións fiscais. Nos, nesta emenda este ano, incorporamos justamente unha minoración selectiva e ponderada desas bonificacións fiscais, porque entendemos que algunhas teñen que ser retiradas, señora conselleira. Non se trata de beneficiar aos de arriba, trátase de que a xente que hoxe non ten para comer poda ter recursos. Queremos tamén un plan de loita contra o fraude fiscal. Queremos un imposto que se incremente, o imposto sobre os depósitos bancarios. Queremos, en definitiva, señora conselleira, que os homes de negro, que son vostedes, que están aquí, salgan do noso país. E queremos, ademais, enmendar ao señor Feijóo, porque justamente, se este país fora normalizado, debería ser procesuado, non pola corrupción espallada polo noso país, senón polos crimes sociais que están a cometer. Porque, efectivamente, xa se dixo pola mañán, un goberno que vulnera os dereitos fundamentales
parlamentais todos os días, como é o que están a facer vostedes, tamén co orzamento, desde logo, debe ser depurado xustamente nas rúas e pola cidadanía deste país. E queremos, ademais, para crear unha política alternativa, que, señora conselleira, sí é posible. Gracias, señora.